Elevación de apenas 149 metros, naceu Vigo hai máis de 2000 anos. As ladeiras deste monte conservan a memoria de antigas construccións e mantenen intacto o eco de loitas e empeños xa esquecidos. Nalgún momento do século III, antes da nosa era, as ladeiras do Monte do Castro comezaron a albergar a primeira poboación estable da que temos noticia, o Castro que lle dá nome. Buenas tardes a todos, seguidores de Alocatracho. Aquí estamos en una pantalla que abarcaría todas las que está en el Monte de Castro, las intervenciones arqueológicas, donde está toda la historia de estructuras que nos remiten al momento inicial de Vigo, Pontevedra. Algunas de estas estructuras fueron recreadas en 2009. Trátase dun almacén, unha vivenda circular, prerromana, e outra cuadrangular con cuberta de tegulae, xa propiamente romana. Este poboado mantívose ocupado polo menos ata ben entrado o século III, momento no que esta comunidade se trasladou a vivir máis preto do mar, na zona do Areal. Esta é a historia de Vigo. Durante o século Castro estivo nun segundo plano, seguidores Alocatracho. As mareas da historia volveron fixar a súa atención. Espero que le guste. Cando o arcebispo de Santiago se converteu en señor temporal dos territorios de Teis e de Vigo, o novo señor mandou construir unha torre no cume do Castro para poder controlar a vila. O castelo do Penso levantouse probablemente a finais do século XIII. Era unha fortaleza de planta cuadrangular, sen torres, pero con muros de gran altura e espesor, coroados por almeas. A finais do século XV, este castelo converteuse en escenario involuntario dos dous maiores conflitos que viviu Galicia no convulso final da Idade Media. Durante a Gran Revolución Irmandiña de 1467, o castelo do Penso foi ocupado e esborrallado polos irmandiños vigueses. Unha vez os señores recuperaron o reino en 1469, estoupou un novo conflicto entre o arcebispo de Compostela, Alonso II de Fonseca, e un dos máis despiadados e ambiciosos nobres galegos, Pedro Álvarez de Soutomaior, popularmente coñecido como Pedro Madruga. O Penso foi obxecto de numerosos asedios que ocasionaron unha gran mortaldade na zona. Finalmente, o arcebispo conseguiu facerse de novo co castelo, pero pouco despois, en 1488, mandou derrubalo. Uns anos despois, no mesmo lugar do castelo, e probablemente coas súas mesmas pedras, levantouse a ermida da Nosa Señora da Asunción do Monte do Castro, e ao seu redor, xa no século XVII, erixiuse a actual fortaleza. Desde hai 2000 anos, o Monte do Castro foi testemunha silenciosa da vida das xentes da comarca. Hoxe é un espazo de lecer e goce, un pulmón verde no medio da cidade a que posiblemente observa coa súa mirada de ancián indulxente que xa o viu todo. Xeografías que contén imundos, lugares que gardan a esencia das xentes que o habitan, como celosos cérberos da súa historia. Este é un deses lugares. Aquí, no Monte do Castro, unha humilde elevación de apenas 149 metros, naceu Vigo hai máis de 2000 anos. As ladeiras deste monte conservan a memoria de antigas construccións e mantenen intacto o eco de loitas e empeños xa esquecidos. Nalgún momento do século III, antes da nosa era, as ladeiras do Monte do Castro comezaron a albergar a primeira poboación estable da que temos noticia, o Castro que lle dá nome, un pequeno asentamento que foi crecendo ata converterse no momento da conquista romana nun ópido, un poboado de gran tamaño que abarcaría todas as ladeiras do monte. As intervencións arqueolóxicas sacaron á luz un grupo de estruturas que nos remiten ao momento inicial da ocupación romana, xa cara ao cambio de era.
Algunas de estas estructuras fueron recreadas en 2009. Trátase de un almacén, una vivienda circular. Bueno, este video es para los catrachos. Con cubierta de tegural, y... sea propiamente romana. Este poblado, abajo del video, por lo menos hasta bien entrado, está un puñito que ahí dice: me gusta, púyelo y toque la campanita para que se suscriba y vea nuestros videos desde aquí de Vigo, Pontevedra, España. Las mareas de historia volvieron fixar a su atención en él. Cuando arcebispo de Santiago se convirtió en señor temporal de los territorios de Teis y de Vigo, o nuevo señor mandó construir una torre en el cume do Castro para poder controlar la vila. O Castelo do Penso levantóse probablemente a finales del século XIII. Era una fortaleza de planta cuadrangular, sin torres, pero con muros de gran altura y espesor, coroados por almeas. A finales del século XV, este castelo convirtióse en escenario involuntario dos dos mayores conflictos que vivió Galicia en el convulso final de la Edad Media. Durante la Gran Revolución Irmandiña de 1467, o Castelo do Penso fue ocupado e esborrallado por los irmandiños vigueses. Una vez los señores recuperaron el reino en 1469, estoupó un nuevo conflicto entre el arcebispo de Compostela, Alonso II de Fonseca, e un dos más despiadados y ambiciosos nobles gallegos, Pedro Álvarez de Soutomayor, popularmente conocido como Pedro Madruga. O Penso fue objeto de numerosos asedios que ocasionaron una gran mortalidad en la zona. Finalmente, o arcebispo consiguió hacerse de nuevo co castelo, pero poco después, en 1488, mandó derrubarlo. Unos años después, no mismo lugar do castelo, y probablemente coas suas mismas pedras, levantóse a ermida da Nosa Señora da Asunción do Monte do Castro, y o seu redor, xa no século XVII, erixiuse a actual fortaleza. Desde hai 2000 anos, o Monte do Castro foi testemunha silenciosa da vida das xentes da comarca. Hoxe é un espazo de lecer e goce, un pulmón verde no medio da cidade a que posiblemente observa coa súa mirada de ancián indulxente que xa o viu todo. Bueno, este é un video a los catrachos. Espero que les haya, que les guste y toquen la campanita para que suscriban y lo sigan viendo los videos que les vamos a seguir mandando. Bendiciones para todos y los seguiremos mandando videos de aquí de Vigo, Pontevedra, España.